Hoxe estamos na parroquia de Ribadiso, no concello coruñés de Arzúa, e imos coñecer a dúas mulleres emprendedoras, Teresa e Andrea, que no ano 2014 iniciaron un proxecto empresarial de elaboración de doces artesás de gran calidade que levan un sinal de identidade ben claro, a lingua galega na súa etiqueta. Miña nai cociñaba moi ben, tiña unha irmán que tiña unha casa de comidas, que era maior que ela, entonces ela sempre lle interesou aprender dela, además era a irmán maior, e na miña casa por sempre había un domingo un postre, que antes non era o máis normal, ou as celebracións, entonces eu fun recollendo eso de miña nai, son a irmán, tamén son a única muller de 5 irmáns, son a máis pequena, entonces ela transmitíame máis a min todo ao redor da cociña. Gustábame montar un pequeno obrador, porque como falábamos, bueno, si feito na casa, pero hai que saber o porqué das cousas, entón eu teño que formarme, non podo montar un obrador sabendo solo o que sei do que me enseñaron, que é a base, pero bueno, hai que saber un pouquiño porqué de todo, e nada, fixen un ciclo de repostería, confitería, panadería, e despois arrancamos. Queríamos recuperar un pouquiño a fariña de millo, todas as fariñas que antes traballaban con elas, a manteca de vaca, entón sí que utilizamos a fariña de millo, a manteca de vaca, bueno, así un pouco o que antes facían nas casas, que era o que tiñan. E despois, bueno, surxeu tamén o da tarta de Arzúa con queixo, porque aquí é unha terra de queixo, e aquí utilizan moito a almendra, en todas as casas fan amendoados, entonces, bueno, foi un pouquiño a base de amendua e queixo, e sacamos a tarta. Foi un pouco sin querer ou non sei un pouco dicilo, foi a cousa levando hacia aí, eu acabei os meus estudios e tampouco sabía moi ben como seguir, que iso pasa a moitos universitarios, e estaba xusto arrancando isto, entón eu metime máis na parte de marketing, venta, por chamarlle de algún xeito, digamos, poñelo bonito e darlle certa entidade. Eu non tiña nin idea de marketing e, bueno, vas aprendendo un pouco sobre o que vas vendo e fixemos moitísimos mercados e a partir de aí, bueno, fomos pouco a pouco mellorando e creando a identidade, porque iso é importante, nunha marca pequena é moi interesante que haxa unha historia, non? Pero que sexa certa, porque agora xa falamos dun marketing de historia, iso é moi habitual agora en marcas, pero sí que é certo que naquele momento foi un pouco o filón que encontramos e eu fun un pouco esa parte de, bueno, temos isto, vamos a intentar darlle un significado e unha maneira de facer e de entender a cociña, e tamén ten moito que ver por como é o rural, que é as cousas despacio, ben feitas, sinxelas, é dicir, é tamén un modo de vida, hai moitos ingredientes aí mesturados, entón eu metime eso, desa maneira, basicamente. Volvín e embarqueime no proxecto así un pouco de nai e filla, non é un camiño de rosas, pero bueno. Falar no galego xa leva intrínseco certo activismo, non sei se político, pero si de certa consciencia de que é unha lingua que se atopa minorizada en moitos sentidos. Non é minoritaria, que é minorizada. Entonces, cando ocurre algo así, unha lingua está nesa situación, é importante darlle certo estatus, tanto a nivel legal como a nivel comercial, todo o que implica cartos sempre, non? Entón, nunca foi un debate, é dicir,
Se eu teño unha marca en castelán e eu a vou a vender e a vendo en galego, non é coherente en realidade. E despois é artesanía, quen queremos chegar? Queremos chegar ao local, ao cercano e ao próximo. Entonces, evidentemente, todo o que veña de fora, benvido sexa, pero a nosa sui generis, a nosa orixe é aquí, e nós a quen empezamos a vender foi a xente de aquí. Entonces non ten sentido que a túa lingua sexa o galego e despois a túa marca, que se supón é o teu proxecto, sexa en castelán, non é, baixo o meu punto de vista, non é coherente, tampouco foi un tema que nunca suscitara, non foi motivo de discusión, en realidade foi como que ten que ser en galego, non hai outra maneira. Así como en rexións como en Cataluña non hai ningún tipo de dúbida de que vai a ser así, pois aquí é o mismo, non? É dicir, ao final, produto galego, xa está. Non sei, o que quere entender, entende. Que refírome que se non entendes, preguntas e listo, tampouco ten máis. Son recetas moi sinxelas, a ver, porque ao non levar nada químico nin nada, pois, a ver, de feito, faz unha pasta cos mesmos ingredientes e con todo, non sabes por que non sale igual un día que outro. Entonces, si, en principio, pois, do que sí que facíamos na casa, que eran as pastas, que, bueno, ou así o que innovamos un pouquiño máis, que queríamos ya darlle así un carácter tal, foi co salchichón de chocolate, un trampantojo. A ver, innovar tamén un pouquiño, sin deixar o tradicional atrás. E si, as recetas son super sinxelas. Sí, digamos que o punto fundamental aquí é a innovación e a tradición, porque tamén nos queremos desvincular da imaxe de que aquí somos 4 persoas facendo cousas como as facía a miña avoa. Non, realmente hai unha razón de ser, hai un estudio, hai unha investigación ao noso nivel, pero hai, é dicir, as receitas son propias, hai probas, hai testeos, hai meses de preparación, non é por ciencia infusa aprendín as recetas e ora vendo este produto. Non, tamén reivindicamos esa parte de coñecemento e de que en sitios tan pequenos e co galego e ca cultura galega e sendo mulleres, tamén reivindicamos a parte de xérase tecido empresarial, xérase novo produto, xéranse novas ideas, é dicir, todo está confluindo, non? A base é esa, pero ao final construímos a partir de eso, que é o que realmente interesa, non quedarnos únicamente no pasado e tampouco romantizar ese pasado de, non, o mellor era o de antes. Tampouco queremos caer neso. Moito do proxecto medrou da man de asociacións de mulleres, sobre todo traballamos moito con FADEMUR, que é unha asociación de mulleres rurais a nivel nacional, e sí que estuveron acompañándonos en moitos dos procesos, e, bueno, hai estadísticas, ahora mesmo non sei a cifra exacta, pero como era, un 80% do emprendemento do rural, igual me estou columpiando, pero era unha porcentaxe moi elevada, sale das mulleres. Ao final, hai que entender a situación socioeconómica que vive a muller no rural, que, bueno, está máis exposta a certo tipo de violencias, a má discriminación económica, etcétera, etcétera. Entonces, por consecuencia, moitas mulleres deciden coller e emprender. Por iso, é moi importante tamén a posta en valor de que sexa emprendemento femenino, porque ao final, bueno, está nas mans delas tanto a produción como o consumo, porque por temas culturais e de xénero son as mulleres as que proveen, non, do alimento, como cociñeiras ou como consumidoras. Entón, ao final, bueno, tamén están máis concienciadas con esa maneira de facer. E despois, pois é a realidade, moitas en situacións ao mellor un pouco desfavorables, pois acuden bueno, a buscar ese apoio a moitos niveles. Entonces, nese sentido, o activismo e a actividade empresarial van un pouco da man. Temos que separar un pouquiño que é o Nadal, porque para nós o Nadal é moi importante.
E o noso produto estrella pois, son as rochas. En rochas, pois, sí que este Nadal, canto dixemos que 400. sí, sobre 400, 500. Ahora no verano baixa un pouquiño polo calor, sabes, pero tampouco tanto, porque aquí en Galicia tampouco fai tanta calor. Pero bueno, así un mes con outro, pois alrededor de 200 kilos sí que podemos vender. Temos unhas pastas de laranxa e millo e outras de amêndoa. Entón, son formatos de 125 gramos e salen moi ben, pois, agora no camiño de Santiago salen moi ben porque son formatos pequenos, compran e nas tendas tamén. E deso, pois, agora mismo, así en paquete, vouche dicir máis ou menos en paquetes pois, solemos facer, pois, cada 15 días, que é o que fago, pois facemos sobre 500 ou así de cada un deles. Pois, Sí. bueno, E a tarta está en auge. Non che sabría decir porque cada mes é distinto. A tarta empezamos fai un ano con ela e agora vemos que este ano estamos empezando o verano é moitísimo mellor que o ano pasado xa. Entonces, este mes pasado, que foi o mes de marzo, pois 400 ou así fixemos. Eu traballo de mañán, entonces salgo ás 3 da tarde, descanso un pouquiño e veñome para aquí. En épocas de moita produción, pois temos xente, unha persona que nos axuda. Bueno, e Andrea pois vai trampeando Sí, en repartir tamén algunha mercancía. Sí, eu durante a semana teño o meu outro proxecto que é unha academia de formación. Entonces, ou podes ser autónoma que pois ao mellor tamén podes cos horarios e cas cousas que tens que facer, pois ir facendo, non, as dúas cousas simultáneas, pero por exemplo, eu mercado sí que suelo facer algúns findes, bueno, evidentemente é un esforzo, pero ao final é para ti, entonces, bueno, pois tampouco o fas con tanto disgusto. Eu estou máis non estou no día a día, de dicir, pois todos os días me dedico a isto, pero sí, pois eso, o tema de facturación e o tema de redes e así, pois intento estar un pouco eu tamén aí. Sí, a ver, claro, aquí habería que velo, refírome. Daría para vivir, seguramente sí, o que pasa é que, bueno, ao final, pois, sempre che dá un pouco máis de medo deixar atrás ao mellor cousas máis estables, non? E ao final, pois, tampouco queremos que perda esa parte de disfrute de, oye, temos este seguro de, pois, o noso traballo e tal, isto ao final, evidentemente, claro que nos reporta algún beneficio económico, pero tamén se ao mellor apostáramos o noso 100% do tempo a iso, perdería ao mellor esa ilusión, ao mellor, no meu caso, de, non. Entonces, de momento está así, porque, bueno, tamén non queremos tampouco romantizar o emprendemento. A ver, ela leva 20 e pico anos nunha empresa, deixalo todo, eso queda moi bonito para unha charla motivacional, pero a realidade pois, pesa ao final e tal, pero bueno, penso que sí, o sea, poderíase vivir perfectamente. Sí. Sí, seguramente se dedicas máis horas, máis clientes, máis produción, seguramente máis algún empregado ou empregada, pero bueno, eso, tampouco queremos caer no de deixo todo e emprende porque, bueno, temos experiencias cercanas que ao mellor tampouco funcionaron e sempre tes ese salto ao vacío e pois, nese caso decidimos quedarnos na parte cómoda e disfrutona do proxecto. Estamos contentos porque os nosos produtos gustan a xente e veñen a nós, quero decir que
Sí que visitamos algunha tenda, pero normalmente búscannos. É que falamos, xa non, xa está, é o noso, é a nosa lingua nai, o sea, é a que falamos o 90% do noso tempo, e é o que comentaba antes, é un proxecto propio, entón non ten sentido desvincularlo da lingua galega. E o galego, ao final, pois é unha lingua que a nivel institucional está moi maltratada, de feito, por primeira vez baixou o número de falantes en décadas, por unha política, por exemplo, nas escolas a nivel educativo, desde que se implantou o 33% de galego, inglés e español, tuvo un baixón impresionante de falantes, ainda fai pouco saliron estudios de que menores de 20 anos apenas o falan. Nós aquí vivimos nunha burbulla, porque aquí os nenos falan en galego, pero eu que traballei en escolas urbanas ou institutos urbanos é prácticamente inexistente. De feito, apareces por unha aula falando en galego e eres unha rara avis. Entonces, todo comezou como un proceso natural, pero ao final vaise convertindo pois, nese certo activismo, non de, no, en galego porque é necesario. E é o que apuntaba antes, todo o que sea vinculado ca venta e co tema económico sempre lle vai dar un pulo á lingua, iso é así. Entonces, o que pasou, o que empezou sendo algo natural que tiña que ser así, agora hai unha vontade de mantelo e de facelo ben. No, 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 porque ademais vendemos a tendas que venden produtos galegos, sempre. Bueno, contactan con nós porque venden produtos galegos. É verdade que non, nunca nos dixeron nada. Por suposto, nós pensamos que sí, pensamos que lle dá un extra, porque si é feito en Galicia, pois terá que ir etiquetado en galego. A min pareceme que é un debate que non debería de producirse. É que tampouco, o sea, a min pareceme que é o que ten que ser. Entón, bueno, pareceme torpe a veces facer certos cambios na comunicación que poda ter a marca de Galicia Calidade, que ten moi boa sona, pero erran moitas veces nesa comunicación en castelán, porque ao final, que me estás contando? Isto é un parque temático para que me veñas visitar ou realmente quero, porque aquí xa entra o tema de eu escollo o tipo de cliente ou o cliente escolle o meu produto, é dicir, nós ao final estamos escollendo un tipo de cliente, aquel que considera que o galego é de menos e tal, non, pois probablemente nin valore o tipo de empresa e o tipo de produto, non? Entón, é un pouco un tema de retroalimentar un pouco eso de educar, porque sempre se dixo o cliente ten a razón, non, a empresa ten que escoller que tipo de cliente quere porque é o que lle vai a facer a publicidade posteriormente. Entonces, que produto galego quero mercar? Un feito á medida do que venden fora e cumpla esa expectativa ou un produto que realmente traduza o xeito de vivir e o xeito de pensar? Entonces, aí é onde hai que ver un pouco que é o que se busca, non? En ese caso, nós estamos nesa opción de eu escollo o tipo de xente indirectamente e directamente que quero que compre e que quero que fale do meu produto, porque ao mellor hai xente que non quero que o compre nese sentido, por como entende o que é Galicia. Digo no sentido de exportar marca galega, que a veces caemos, que me parece tamén unha fórmula que ten que ir cambiando, caemos no de crear unha imaxe e que a xente busque esa imaxe aquí e cumplamos a expectativa, e realmente ten que ser o contrario. Sabes que pasa? Que Galicia ao final, cando falamos de marketing sempre caemos nos estereotipos, ao final é inevitable, necesitamos clasificar e necesitamos ter as imaxes estereotipadas, pois pasa o mesmo con Andalucía, entendo, non? Ou cando se sacou de Spain is Different, non? Que foi como o máxima apertura exterior naquel momento. Entón, caemos neses lugares comunes de crear os estereotipos. Son útiles no sentido de que mar, empanada, tal, é dicir,
pero quedase moito na superficie. Entonces, pode constituir un reclamo de que a xente o veña e o consuma, pero tamén podemos caer nesa expectativa fallida de, a ver, a min aquí falarme de marisco, por exemplo, e aquí non temos nin idea de como se cociña, pero estamos no interior de Galicia, o sea, non temos nin idea. Pois seguramente non sepamos nin a mitade do que realmente hai que saber para facer un bo marisco, pero sí que manexamos un tipo de fariña, non sei, non son experta en marketing, pero sí que me parece que igual se sacrificou esa parte de identidade para unha mensaxe demasiado directa e simplificada. Entonces, claro, non sei o que é máis útil e o que nese sentido pode funcionar. Hai que ter en conta o entorno socioeconómico no que estamos, que é o rural. Entón, por exemplo, nós agora contamos con unha persoa que nos leva o tema das redes e da web. Entón, é unha persoa específica e especializada en empresas do rural, entón entende a linguaxe. Previamente estivemos a mellor con a xencia que non entendía, non é que non entendera, pero estaba na cidade, xa era outra maneira de proceder. Entón tamén hai que escoller con quen colaboras e se entende realmente o que ti queres transmitir. Entonces, nese caso, é interesante o que falábamos das redes e do tecido empresarial, que por desgracia é escaso, pero bueno, estamos aí un pouco nese sentido. Bueno, creando certas sinerxias. Son produtos feitos, sempre se di o mismo, pero feitos con moitísimo cariño, poñemos o millor de nós, as millores materias primas, bueno, o que van a comprar é o que ven, non hai nada detrás. Incluso, a hora de buscar a maneira de empaquetar, pois vese o produto, vese tal como é, non escondemos nada. E despois o que dicíamos da parte de tradición, que ao final é arredor da mesa, sacamos a tarta e a reivindicación do tempo, do lento, do ben feito. Aí tamén, ao final, hai moito componente aí de as típicas pastas que ao mellor chegabas e estaba a túa avoa ou túa nai facendo, pois aí sí que reivindicamos esa parte, ou a tarta de amendoa que en tempos era básica en moitas casas, pois tamén retrotraernos a eso un pouco, non? A ese tipo de cociña. Sí, é necesario porque ao final a miña xeración son a xeración da crise, fillos da crise, adultos na crise, entón realmente o toque á terra non moitas veces é o que nos vai a, non digo salvar, porque tampouco, pero o que nos vai a mellor a dar certa perspectiva. A nos dixéronnos estudiade de pacidade que vos vai ir de luxo, resultou que era todo unha mentira, unha estafa. Entonces é o momento de que ao mellor pensemos en retornar en crear aquí as nosas redes. Ao mellor non temos que pensar tan en grande, porque vemos que a caída foi brutal, e pensar máis en pequeno, que se caemos polo menos temos a nosa rede, non só familiar, de amizades ou de veciños. E ao final nós estamos no rural, pero a cidade está a un paso, quero dicir, non pasa nada por vivir aquí, refírome, evidentemente as institucións públicas teñen que poñer esforzos, non é simplemente veño aquí porque me gusta estar na natureza, non, necesito ter unha boa conexión a internet, ter un pediatra se eu no día de mañá teño fillos. Entón, bueno, é un pouco todo, pero a xente debe valorar o rural no sentido de que a toma a terra desta locura que vivimos de vivenda e profesión precaria, entonces hai oportunidades, hai que crealas, evidentemente, non vou dicir que chegar aquí e besar o santo, pero hai que crealas e despois, se cada vez somos máis, teremos máis capacidade de presión para demandar certas cousas que son moi necesarias.